Evidentemente non é un tema de debate, é un tema que está escrito na lei. E di que o Consello ten que ter un criterio, que non ten. Entonces, como esta xente iniciada a vía política parece que non quere facer caso, acabaremos na vía xurídica. Nós vamos a defender algo por o que loitamos hasta as últimas consecuencias. Porque estamos asistindo a un goberno do Partido Popular que solamente desde o cinismo máis absoluto se poden ver as posturas que están manteñendo. Fixeron da mentira e do cinismo unha ferramenta política, bueno, pues, tamén é cousa deles. Nos levaremos este tema á xusticia. Sabe ser unha das características deste nove Partido Socialista, que non vamos a parar. Non vamos a parar de defender o noso ideario e o noso programa. Non? Eu creo que ese era o principio do ovillo, non? O último caso de falsificación dunha certificación de obra, dicindo que estaba feita cando non estaba feita. Nunha empresa na que il traballaba, por o caso anterior, eu creo que iso xa é un delito con mayúsculas. Entón, máis alá do expediente administrativo, que a ver como resolven, está claro que eu creo que este tema ten que acabar tamén na xusticia. Eu lle podo dicir que non sei se ten que dimitir ou non. Lle podo dar unha relación de 3 alcaldes que estiveron inhabilitados polo mismo. Alcalde de Monte de Ramo, alcalde de Vicedo, digo 2 porque hai un terceiro que non me acordo, sei que hai 3. Pero, desde logo, alcaldes que están inhabilitados por certificación en falso de obras inacabadas. Entonces, bueno, ca particularidade que non lle certificaban a empresas nas que estuveran traballando. Esta é unha doble, moralmente, é un doble compromiso. Nos, falar, vamos a falar sempre. O que terá que explicarnos Feijóo é como se mete no mesmo saco a demagogia e a lei. Este señor xogou con algo sagrado para nós, para o noso país, que é a lingua. Se columpiou e dixo cousas absolutamente increíbles, non? E nos ofrecemoslle un pacto a Feijóo cando queira sobre a lingua, con 3 criterios. Vivimos un país donde son cooficiales 2 idiomas. Segundo, non pode segregarse a nadie por razón de lingua. E terceiro, hai que cumplir co Tribunal Constitucional, que a nosa Constitución, co Estatuto e que a Lei de Normalización Lingüística. Con esas 3 premisas que nos chame para o pacto que queira. Nós non vamos a mover nin un solo milímetro ningún destes 3 conceptos. Pero nós, por ahora, creemos que se trata de un acto claramente demagógico e electoral. O que dixo era mentira. Quen está en jaque mate é el, por usar unha das cousas máis fermosas e máis queridas que temos, que é a nosa lingua, como unha ferramenta electoral. Hombre, é un tema que ten que levar a xente que levamos nós co tema de lingua, é dicir, nós, está claro que o decreto de normalización lingüística é algo intocable, non? É que nós espero que estemos ali presentes, non? É dicir, pero máis que nada, é dicir, a mí o que me doi é un presidente de Galicia que invite, de acordo que somos un país bilingüe, co oficialidade, pero invitar aos parlamentarios que no Santa Santorum da política galega falen en castelán, será legal, non dudo, pero hai que ser, eso é moi duro, eso é moi duro, porque tamén está claro que temos a obriga desde os poderes políticos de incentivar o uso da nosa lingua. O de medio rural, a primeira frase é que é mellor que vayan pechando explotacións agrarias. O de industria dicindo que un plan para comprar coches que non sabe onde van vir os cartos, e a de traballo que facilitaralle ás empresas os ERES. Cada vez que fala un consellero sube o paro. De desconfianza e de medo, non? Eu creo que este país e este goberno van a necesitar máis que nunca unha oposición seria e rigurosa, porque está claro que a inmadurez que ten este goberno é total. O PP non aprobou o estatuto, que estaba pactado literalmente hasta a última coma, obedecendo as órdenes de Xénova e as órdenes de Rajoy. Bueno, aí Feijóo está na seguinte disyuntiva: seguir sendo un mandado de Génova e facerlle caso a Rajoy, ou facer un estatuto para Galicia. Tamén é certo que iniciamos unha época nova, non? Se toma o camiño de facer un estatuto para Galicia que conte con nós, e se sigue obedecendo os dictados de usar a Galicia para confrontar en Madrid, pois que non conte con nós. Eu creo que é unha cousa na que estaba de acordo hasta o PP o día anterior. O PP se baixa do estatuto do día anterior. E non se baixa por o concepto de nacionalidade, nación,
Nación de Breogán non se baixa porque lle manda Génova. Non podemos caer nun concepto gramatical do estatuto. Non somos o que somos un país, unha nacionalidade histórica, un concepto de nación, bueno, pero vamos a falalo. Pero o pragmatismo ten que levarnos a que ese debate conceptual non prexudique a Galicia. Eu teño unha estrategia de máis de 4 anos, unha estrategia de 8, de 12 anos, non? Eu teño a sana e legítima ilusión de liderar este proxecto e de ser candidato dentro de 4 anos. Tamén insisto que eso non o decido eu, o van a decidir os militantes do meu partido, os socialistas galegos, non. Estou seguro de que se eu teño méritos para ser candidato vou a ser, e estou seguro de que se eles non me apoian será porque non vou ter méritos para que me apoyen. E a mí o que me toque traballar para facer o mellor posible e non liarme moito.